Tanto amou Deus a este mundo, que deu o seu Fillo unixénito para que quen quera que nel cree non pereza, senón que teña vida eterna. Pois non enviou Deus o seu Fillo ao mundo para que sexa o xuíz do mundo, senón o seu Salvador. Hoxe en día Xesucristo ten moitísimos seguidores. Os 4 evanxeos narran as humildes orixes das crenzas cristiás, mentres 3 deles relatan outros eventos ou os mesmos, desde diferentes enfoques. Esta é a súa historia tomada íntegramente do Evanxeo de Lucas. Prólogo. Lucas capítulos 1 e 2. Pareceume ben, ilustre Teófilo, escribirche en orde estas cousas para que teñas certeza absoluta sobre o ensino que recibiches. Nos días en que César Augusto era emperador de Roma e Herodes o Grande, rei de Xudea, enviou Deus o anxo Gabriel a visitar unha virxe de Nazaret que se chamaba María. Salve María, Deus está contigo. Concibirás e darás a luz un fillo, a quen has poñer por nome Xesús. E como a ser, sendo eu virxe? O Espírito Santo virá sobre ti, e o meniño será chamado Fillo de Deus, e o seu reino non terá fin. E viaxou María a unha vila de Xudá, cabo da súa prima Isabel, tamén milagrosamente embarazada. Isabel. María, miña prima. Bendita ti entre as mulleres, e bendito o froito do teu ventre. O saudaresme, brincou de ledicia a criatura no meu seo. A miña alma magnifica o Señor, e o meu espírito alédase no meu Salvador. Dende agora chamaranme todos ben-aventurada. Atención, homes de Nazaret. Por orde de César Augusto, levarase a cabo un censo de todos cantos residen nos territorios de Galilea e máis Xudea, cada un no lugar da súa orixe. Seguinte. Chámome Xoán. E María acudiu a Belén a se empadroar co seu marido. Pero non había pousada libre, e acubilláronse no alpendre dun mesón. Había pastores naquela rexión que pasaban a noite ao ventimperio vixiando rebaños, e apareceuselles un anxo de Deus, e a gloria de Deus rodeunos. Naceuvos na vila de David un Salvador, Cristo, o Señor. E os pastores foron con presa velo recén nacido no pesebre. E espallaron a primicia do evanxeo da Virxe nai e do Salvador nado. Para outra semana, ao se cumprir o tempo da circuncisión do neno, puxéronlle de nome Xesús. E Xosé e máis María presentárono no templo ao Señor. Alí estaba Simeón, un home piadoso a quen o Espírito Santo prometera que non morrería sen antes velo Cristo. Señor, xa podo morrer en paz. Cumpriuse a túa promesa, porque vin a túa salvación. Este é o escollido.
Que Deus vos bendiga. Tendo xa cumprido co ritual relixioso, segundo a lei de Moisés, deixaron Xerusalén e tornaron a Nazaret. Cando Xesús tiña 12 anos, Xosé e máis María levárono a Xerusalén, á festa da Pascua. E cando retornaban, sen que eles se decataran, quedóuselles en Xerusalén. Volvéronse a buscalo á cidade. E pasados 3 días, atopárono no templo de conversa cos rabinos. Que é este neno tan preguntón? É de Nazaret e extravióusenos. Perdoen tanto fervor. Os seus oíntes asombráronse. Fillo, por que nos fixeches isto? Teu pai e máis eu buscábamoste con moita angustia. E logo, non sabíades que compre que eu estea nos asuntos de meu pai? E retornou con eles a Nazaret. E progresaba no saber, na estatura e máis na gracia diante de Deus e dos homes. A vida pública de Xesús. Un documental baseado no Evanxeo de Lucas, capítulos 3 ao 24. No ano 15 do reinado do emperador Tiberio, sendo Poncio Pilatos gobernador de Xudea, Herodes de Galilea, e Anás e máis Caifás sumos sacerdotes, faloulle Deus a Xoán no deserto. E el veu pola rexión do Xordán, predicando arrepentimento pro perdón dos pecados. Arrepentídevos, se queredes acadar o perdón de Deus. Como está escrito no libro do profeta Isaías, a voz dun que clama no deserto, preparade o camiño do Señor. Endereitade as sendas. Rechearase todo val, e todo outeiro será achaado. Os camiños tortos hanse endereitar e alisar. E todos han ver a salvación de Deus. Que faremos? Vos, raza de víboras, Dinos que temos que facer. Si, dínolo, que faremos? se tes dúas túnicas, dalle unha a quen non ten ningunha. E comparte tamén o teu pan. Mestre, e os recadadores, que temos que facer? Non cobredes nunca máis do xusto. E non os soldados. Que faremos? Non extorsionedes, nin acusedes con falsedade. E conformádevos coas vosas pagas. Es ti o Cristo? Eu bautízovos con auga, pero tras de min ven un máis poderoso camiño. Non son eu digno de lle desatar as sandalias. El bautizaravos con Espírito Santo e máis con lume. Xa ten o enciño na man para limpar a eira e achegar o trigo no seu granero.
E o Espírito Santo descendeu sobre Xesús coa forma dunha pomba. E unha voz do ceo dixo: Ti é o meu fillo amado. Eu comprázome en ti. Xesús había ter uns 30 anos cando principiou o seu ministerio. E cheo do Espírito Santo, voltou do Xordán, e o Espírito levouno ao deserto por 40 días. E foi tentado polo demo, e non comeu nada nese tempo. Entón o demo díxolle: Se é o fillo de Deus, dille a esta pedra, convértete en pan. Non só de pan vivirá o home, senón de toda palabra de Deus. Entón levouno a un outeiro e amosoulle os reinos deste mundo. E díxolle: Douche os todiños, o mesmo ca súa gloria, pois deuseme a min e doulle a quen eu quero. Se humillado perante min, adórasme. Está escrito: o Señor Deus adorarás, e só a Él darás culto. Despois o demo levouno a Xerusalén e puxo no cumio do templo e díxolle: Se de certo é o fillo de Deus, céibate en baixo, pois está escrito: os seus anxos mandará Deus que te coiden, e máis, han ter mar de ti para que non tropeces cos pés nas pedras. A Escritura di: mira de non tentares a Deus. E chegou a Nazaret, onde se el criara. Paz a vos. A ti. E segundo o seu costume, entrou na sinagoga un día de repouso. E alí, deuselle a ler o libro do profeta Isaías, e leu: O Espírito do Señor está sobre min, pois unxiume para lles dar boas noticias aos pobres. Envioume a anunciar liberdade aos cativos e dar vista aos cegos, a ceibar os oprimidos e proclamar os tempos en que Deus vai salvar o seu pobo. Hoxe cumpriuse perante vos esta escritura profética. Que se cumpriu, di? Pero se só o Mesías pode cumprila. De que xeito? Este home... Sen dúbida, diredes mo refrán: médico, cúrate a ti mesmo.
Todo canto dis que fixeches en Cafarnaúm, faino tamén aquí na túa terra. Xamais un profeta tivo boa sona entre os seus. E quixérono guindar por un barranco, pero Xesús fuxiu polo medio deles e botou a andar. E chegou á cidade de Cafarnaúm, na Galilea. A ocupación romana facíase magoante, e o pobo canso agardaba a chegada do Mesías libertador. Paz a vos. A ti, mestre. Podo embarcar, Simón? Como non? Vai nos deixar, por favor, non? Non, que non marche. Coido que non. Pero por que marcha? Dinos algo, mestre. Dinos algo. Fala, mestre. Sí, fala. Por favor. Señor, que faces? Por favor, non te vayas, señor. Dous homes foron ao templo a oraren. Un era fariseo e o outro cobrador de impostos. O fariseo, ergueito e arredado, dicía: moitas gracias, meu Deus, que non son como esta xentiña, ladróns e inxustos, adúlteros. Gracias tamén porque non son tampouco como este cobrador. Xexúo 2 veces á semana e doucho o 10º de todo. Pero o cobrador, con medo a ollar para o ceo, nun recuncho dicía: ai, Deus, ten compaixón de min, que son un pecador. Dígovos que máis ben este foi para casa xustificado, e non o fariseo. Pois quen se enaltece será abaixado, e o baixado a ser enaltecido. Ide remando mar afora, e largad alí os aparellos para pescar. Mestre, démoslle o longo de toda a noite, e non nos estreamos. Pero se és ti que non mandas, botarei as redes. Xacobo, Xoán. Xacobo, Xoán, botado unha man. Arreda de min, señor, porque son un pecador. Non temas. Desde agora pescarás homes. Vida a min, e vivirá a vosa alma. Buscade o Señor mentre se pode achar e está preto. Deixe o malo o seu camiño, e o perverso os seus pensamentos. E vólvase a Deus, que terá compaixón del e será amplo en perdoar. Si, sairedes ledos e traerásevos en paz.
Mirade, alí ven. Señor! Señor, salva a miña única filla. Ten compaixón, só ten 12 aniños e mórreme. Por favor, señor. Por favor. A mediña xa morreu. No Jesús. mestre. Ti non temas. Creso, que a nena sálvase. Non choredes máis. A nena adormeceu. Érguete. Dádelle de comer. E, por favor, calade este feito. Despois disto, viu a un cobrador de impostos que se chamaba Leví. E díxolle: Sígueme. Entón subiu Xesús a un monte a orar e botou a noite enteira orando a Deus. O cabriu o día, escolleu a 12 discípulos, os que chamou apóstolos. Simón, a quen chamou Pedro. E Andrés, o seu irmán. Xacobe. Xoán. Felipe. Bartolomeu, Mateo, Tomé, Xacobe, o fillo de Alfeo, Simón o celote, Xudas, o irmán de Xacobe, e Xudas o Iscariote, que foi o traidor.
Ditosos vós pobres, que o reino de Deus é voso. Os que tendes fame, porque vos saciaredes. E os que chorades, porque riredes. Ditosos cando vos odien, rechacen ou insulten, chamándovos malos por causa do Fillo do Home. Ride e brincade co gozo, porque teredes grande galardón no ceo. O mesmo fixeron os pais deles cos profetas. Dezaseis, 17, 18, 19, 20. Non teño máis. Que non tes máis? Pobriños de vós, ricos, porque xa fostes consolados. É todo, pobre, non quere ser rico. Ai de vos, os que agora rides. Ides chorar coa tristeza. Ai de vos, cando todos falen ben de vosoutros, como fixeron seus pais cos falsos profetas. Pero vos, amade os vosos inimigos. Facede ben aos que vos odian. Bendicide aos que vos maldicen. Orade polos que vos aborrecen. Cando alguén che pegue na meixela, bríndalle tamén a outra. Se che rouban a capa, deixalles tamén a túnica. E non negue lo que che pidan. Se che quitan o que che pertence, non o reclames. O que che gusta, que che fagan a ti, faino ti tamén. Se soamente amades os que vos aman, que facedes demais? Iso ata a xentuza o fai. Se só facedes ben a quen volo fai, que mérito teredes? Iso fai no calquera. Pero tocoulle. Non me digas que lle falou. ¡Qué noxo! Non. Vos amade aos vosos inimigos, favorecedes en buscardes compensación, e seredes galardoados, e fillos do Altísimo, que é benigno cos ingratos, e sede compasivos, como Deus é compasivo. Sálvanos, Xesús. Non xulguedes para non serdes xulgados. Non condenedes para que non se vos condena a vos. Perdoade, e seredes perdoados. Dínos o camiño. Dade, e Deus daravos. Hase vos medir coa medida con que medides. Poderá un cego guiar a outro. Non caerán os dous nun foxo. Por que mira la palla no ollo do teu irmán e non reparas na viga que tes no teu? Guíanos, mestre. Ditos o ventre e os peitos que te criaron. Mais ben, ditosos os que oen a palabra e obedecen. Quen me dera tratalo. Paréceche que será o Mesías. Este fariseo invitou a Xesús a xantar con el. E entrando na casa, puxos á mesa. Era moito. A ver, os nenos pra fora. Non oístes? Veña, veña. Ti viches trasnos semellantes.
que fai aquí? Sí. De onde saís? Ti coñeces yo? Oh, mira. Oh. Que está facendo? Este home, se fose profeta, habíase de catar quen é a que lle toca. Que leva unha vidiña que vaya por Deus. Sí, Simón, coñezo a esta muller. Pero mira, 2 homes debíanlle cartos a un prestamista. Un 500 e outro 50 denarios. E o non teren con que lle pagar, perdooulles a ambos. Cal dos 2 o amará máis? Coido que será aquel a quen máis se lle perdoou. Así é. Ves esta muller? Entrei na túa casa e non me deches auga pros pés. Pero ela lavoumos coas vaguas e secoumos cos cabelos. Ti non me deches un bico. Pero esta non parou de me bicar os pés. Non me puxeches óleo sobre a cabeza. Pero ela perfumou os meus pés. Por iso os pecados lle foron perdoados, porque ela amou moito. E a quen pouco se lle perdoa, pouco ama. Fuches perdoada. Isto é o que dixo. A túa fe salvoute. Eu... Vaite en paz. Despois disto recorreu Xesús cidades e aldeas anunciando o evanxeo do reino de Deus. E ían candel os 12 apóstolos e máis algunhas mulleres que el sanara de espíritos malignos e enfermidades. María Magdalena, Xoana, a muller de Chuza o intendente de Herodes, e máis Susana. Herodes, o gobernador posto por Roma en Galilea, meteu no cárcere a Xoán o Bautista por rexeitar este o seu casamento coa muller de seu propio irmán. Que? Cando chegamos a Naín, topamos cun enterramento do fillo único dunha viúva. Xesús, cando a viu, tivo compaixón dela e, acabando o cadaleito, dixo: Érguete, mozo. E o morto ergueuse. Entón Xesús entregoulle a súa nai. Preguntádelle se é el o que había de vir ou temos que agardar a outro. Mestre. Mestre. Xoán mandounos preguntarche se es ti o que había de vir ou se debemos agardar a outro. Ide e contádelle canto vistes. Os cegos ven, andan os coxos, e ben aventurado quen me recibe. O sementador saíu a sementar.
E parte do gran caeulle no camiño e foi pisoteado. E comeron os paxaros. Outra parte caeu en riba das pedras. E ao nacer entre as pedras secou por falta de humidade. Outra caeulle entre os espiños. E ao nacer entre os espiños, afogou. Ai, pero a que caeu en boa terra, medrou e deu froito. A 100 por 1. Mestre, por que usas parábolas cando lle falas á xente? A vos permítese vos coñecer os misterios do reino de Deus. Pero aos demais falolles por parábolas para que ollando non vexan e sentindo non entendan. Atendede a explicación. O gran é a palabra. A parte que caeu no camiño son os que oen a palabra. Entón ven o demo e arríncallela do corazón para que non crean e non se salven. A que caeu nas pedras son os que escoitan a palabra de boa gana, pero non teñen raíz. Creen por algún tempo, pero ao viren as probas, afástanse. A que caeu entre os espiños son os que oen, pero afógaos a ansia polas riquezas e praceres, e non dan froito. E a da boa terra son os que ao oíren a palabra gardan nun corazón bo e sincero, e levan froito con paciencia. Ninguén acende unha lámpada para despois metela debaixo dunha ola ou dunha cama, mais ben erguerá para guiar os que entran. Non hai cousa encuberta que non haxa de descubrirse, nin secreta que non lle chegue o día de se saber. Mirade do irdes ben, o que tivese daráselle máis, pero o que non tivera ata o que imagina ter se lle quitará. Mestre, tu madre e teus irmáns están fora e queren te ver. Mi madre e meus irmáns son os que oen e obedecen. Un día, Xesús subiu a unha barca e díxolles aos discípulos: cruzade ata outra banda do lago. E mentres navegaban, el adormeceu. Vamos, vamos, achicade a auga! Achicade a auga! ¡Vais a presa! ¡Auga, va! ¡Vamos, escorando! ¡Arriba la vela! ¡Estamos perdidos! ¡La barca está se fundindo! ¡Achicade a auga! Achicade a auga! A barca encheuse de auga! Mestre! Sálvanos, mestre! A barca encheuse de auga! Axúdanos, mestre! Estamos afundindo, sálvanos! Mestre! Sálvanos! Sálvanos, mestre! O mar está se calmando. Corre. Estamos salvados. Desta salvounos. Pula vosa fe. E navegaron ata Gadara, na banda oposta a Galilea.
Jesús. Fillo do Altísimo. Que tes que ver comigo? Non me atormentes. Como te chamas? Chámome Lexión. Pero non nos mandes pro abismo. Déixanos entrar nese rebaño. ¡Volvede! ¡Alto! E aqueles demos saíron do home Volvede! e entraron nos porcos. Arreda de nós! Condenado bruxo! Vaite daqui xa! Vaite fora! Ben lonxe! Ben lonxe! Por favor, deixame ir canda ti. Eu seguireite. Vai para casa e contalles isto. Mestre, deixa ir a xente para que busquen comida e acougo polas aldeas e campos. Porque aquí non hai a que botar man. Por que non lle dades vós de comer? Só temos 5 pans e 2 peixes. Bendito Señor, Deus noso, Rei do universo. Bendito Señor que nos dá o pan da terra. Quen din por aí que son eu? Pois algúns din que é Xoán o Bautista. Outros din que és Elías. Outros que se és algún dos antigos profetas que resucitou. E vos que dicides? Quen son eu? Ti é o Mesías.
Iso ídelo calar. O fillo do home vai ter que sufrir e ser rexeitado. E matarano, pero aos 3 días erguerase. How clearly the sky reveals God's glory. Each day an answer sees to the following day. Each night repeats it to the next. Quere vir alguén canda min? Eu o primeiro, mestre. Pero deixa que vaia a despedirme dos meus. Se coarado pola rabela miras para atrás, non és apto pro reino. Se alguén quere vir tras de min, arrenegue de sí. Cangue a súa cruz cada día e sígame. O que queira salvar a vida, perderá. Pero o que a perda por min, a salvala. Que proveito ten o que gaña un mundo e perde a alma? Se alguén se avergoña de min, tamén se avergoñará del o fillo do home cando veña na súa gloria, na do seu pai e na dos anxos santos. A bo fe. Algúns dos presentes non han morrer sen antes veren o reino de Deus. From its Entón, tomando consigo a Pedro, o Xoán e máis o Xacobe, subiu a un outeiro a orar. E mentres oraba, mudouse o rostro e brillaban as roupas. E de súpeto apareceron 2 homes que falaban con el, os cales eran Moisés e máis Elías, arrodeados dun resplandor de gloria. Cumprirá la promesa. Morrendo en Xerusalén. Oírense afastando os 2 varóns, o Pedro dirixiuse a Xesús. Mestre, aquí estáse ben. Imos facer 3 cabanas. Unha para ti, outra para E Moisés, mentres falaba, outra para Elías. cubriunos unha nube da que xurdiu unha voz que dixo: Este é o meu fillo, o escollido, escoitadio. Mestre! Súplicoche que veñas ver o meu fillo. Mírao. O único que teño. Os teus discípulos quixeron. E non puideron. Crédula e descarreirada. Atacando vosei aturar. Trae moco.
Ensínanos a orar como Xoán aos seus. Orad así. Noso Pai que estás no ceo. Santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino. Fagas a túa vontade na terra como no ceo. Dánolo noso pan cotián e perdóanos os pecados como a nós perdoamos a quen nos debe. Non nos metas en tentación, mais líbranos do mal. Pedide e darásevos. Buscade e acharedes. Chamade e abrirásevos. Porque o que pide, recibe. O que busca, atopa. E ao que chama, ábreselle. Quen de vos, se seu fillo lle pide un peixe, lle dá unha cobra? Ou se lle pide un ovo, lle dá un alacrán? Pois se vos, sendo ruíns, dádelo bo aos vosos fillos, como non ha dalo Pai Celestial o Espírito Santo aos que llo pidan? E digo vos, non vos afanedes pola comida ou polo vestido, porque a vida é máis ca a comida, e o corpo máis co vestido. Mirad os corpos. Non sementan nin segan, e Deus alimentaos. E vos valedes máis cos paxaros. Quen, por moito que se afane, medrará unha cuarta. E se non podede lo pouco, por que rabiades polo moito? Reparade nos lirios, que nin fían nin tecen, pois nin Salomón con toda a súa gloria vestiu como un deles. E se a erva que nace hoxe e morre mañá, Deus viste así, que non ha facer el por vos? Homes de pouca fe. Auméntanos la fe, señor. Se tedes fe, como un grande mostaza, dicídelle a esta árbore, arríncate daqui e chántate no mar, e obedécevos. Sempre haberá escándalos, pero hai de que nos causa. Mellor lle fora que o fondearan no mar cunha pedra de muiño ao pescozo que facer tropezar a un destes pequenos. O reino de Deus aseméllase un grande mostaza que un home sementou na súa horta, que chegou a ser unha árbore que acubillou as aves do ceo. A bofé que non o entendo.
Por que te sentas á mesa con chupóns e pecadentos? Os sans non teñen falla de médicos, senón os enfermos. Eu non chamo aos xustos, senón aos pecadores, a que se volvan. Fálanos outra vez do reino. Que máis nos dis diso? Non temades, manada pequena, porque prougo yo pai dárvolo reino. Vended as facendas para dardes esmola. Facede bolsas que non se abellen e tesouros no ceo que non se esgoten, onde non entran os ladróns. Pois onde teñade o tesouro, teredes tamén o corazón. Muller, estás libre do teu mal. Bendito sexa, señor. 18 anos así. Parece que curó. Mira. Bendito sexa, señor. Tedes 6 días para traballar. E neses 6 días para que se vos cure. Non veñades en sábado. Eso, sábado, claro. Hipócritas. Non desatade lo boi e mailo asno o día de repouso para lles dar de beber aos animais? E esta filla de Abraham, que o Satán atou por 18 anos, non era ben ceibala en sábado. Mestre bo, que hei facer para acadar a vida eterna? Por que me chamas bo? Ninguén é bo fora de Deus. Ben sabe os mandamentos. Non adulteres, non mates, non roubes, non acuses con falsedade e respeta a tu padre e a tu madre. Todos eses mandamentos gardeinos desde neno. Faltache unha cousa. Vender canto tes para dárllelo aos pobres. Se fas así, terás tesouros no ceo. E despois, vir tras de mí. Pero, mestre, quen matendo meu? Non vai ser doado para os ricos entrar no reino de Deus. É máis fácil que pase un camelo polo ollo dunha agulla que a entrada dun rico no reino de Deus. Entón, quen se salva? O imposible para os homes é posible para Deus. E cando avil o reino de Deus? O reino de Deus non ven como algo visible que se diga está aquí ou está acolá. O reino de Deus tédelo entre vós. Han vir días cando debeceredes por verse que era un dos días do Fillo do Home e non o veredes. Porque, como un lóstrego que reloce no ceo, hase la vinda do Fillo do Home. Pero antes a sufrir e ser rexeitado por esta xeración. É máis fácil que o ceo e maila terra desaparezan ca caída dunha soa coma da lei. Cantos profetas e reis quixeron ver o que vos vedes e escoitar o que vos escoitades e non o conseguiron. Que farei entón? Que di a palabra? Como a interpretas? Amarás a Deus con todo o teu corazón, alma e forzas.
E o teu próximo como a ti mesmo. Moi ben. Fai iso e vivirás. Quen é o meu próximo? A tropa non. César tampouco. Un home ía de Xerusalén a Xericó cando asaltaron uns ladróns deixando o medio morto. Cadrou de pasar por ali un sacerdote e o velo botouse a un lado. Pasou tamén polo lugar un levita que escorreu o bulto de boa gana. Pero máis tarde, un samaritano que ía polo mesmo camiño tivo compaixón del. E achegándose bismouno e puxo aceite e viño nas súas feridas, subiuno á cabalgadura e levouno a unha pousada. O outro día sacou 2 moedas de prata, deullas ao mesoneiro e dixo: «Cóidame deste home, e o que gastes de máis doucho a volta». Cal destes 3 homes che parece que foi o próximo do que foi asaltado? O que tivo compaixón. Pois vai e fai outro tanto. Deixad os nenos achegárense a min, porque dos tales é o reino de Deus. Dígovos que quen non reciba o reino de Deus como un neno non entrará nel. O que reciba este neno no meu nome, recíbeme a min. E o que me recibe a min, recibe o que me enviou. O máis pequeno entre vós é o máis grande. Axuda, dádeme unha axuda, por caridade. Axudade a un pobre cego, por caridade. Axuda, dádeme unha axuda. Que vai por aí, que non vexo. É Xesús de Nazaret que pasa. Xesús! Xesús! Fillo de David, ten compaixón de min, Señor, por favor. Señor. Que queres que cheu faga? Eu quero ver. Pois ve. A túa fe salvoute. Vexo. Podo ver. Vexo vos a todos. Podo ver. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Podo ver. Podo ver. Podo ver. ¡Sálvanos, Señor! ¡Ayúdanos! ¡Son que vos yo! ¡Vai mandar, Señor! ¡Vai mandar! ¡Mestre! ¡Fillo de David! ¡Fillo de David! ¡Ayúdame! ¡Ayúdame, Señor! ¡Vai mandar, Señor! ¡Hizo milagre! ¡Milagre! ¡Milagre, Señor! ¡Sálvanos, Señor! ¡Axúdame, Señor! Mirade, o cobrador. Zaqueo, baixa xiña, hoxe pousarei na túa casa. Na miña? Vas quedar na casa dese home? Parar cas dese peixe? Ti sabes quen é o Zaqueo? Se non o vexo, non o creo. Está todo moi temos que botar un pouco máis de vino. Coa marea, claro. Oide, voulle dar a metade de canto teño aos pobres. E se algo roubei, voltarei no
cuadruplicado. Iso está moi ben. Mira, Totiña. Que vai facer? Mirade. Cústame caro creer que un cobrador pague o que debe. Imposible. Tamén quero. Hoxe veu a salvación a esta casa, pois é fillo de Abraham e o fillo do home. Veu buscar e salvar o perdido. Imos a Xerusalén. E cumprirase todo canto escribiron os profetas sobre o fillo do home. Entregarano aos pagáns, escarnecerano, cuspirán nel e matarano. Ceiro día erguerase. E sen dubidalo, partiu cara a Xerusalén. Mestre, dille aos teus discípulos que calen. Mira, se calasen estes, comezarían as pedras a clamaren. ¡A Jerusalén! ¡Jerusalén! Ai, se soubeses. Neste día as cousas que traen paz, pero han vir días nos cos teus inimigos te sitiarán e atacaránche por todas as partes e sucumbirás dentro dos teus muros. Ti e máis os teus fillos. E non quedará pedra sobre pedra por non coñecer o tempo da túa visitación. Cinco, 6, 7, 8, 9, 10. A ser casa de oración e vos fixeste la cova de ladróns. Os meus animais! ¡Prendedes, home! ¡Niñas ovellas! ¡Niñas ovellas! ¡Que alguén prenda esa home!
sei que algúns xo están aclamando como rei. Rei? Será o rei dos mendigos e das pendangas. Xa outros se proclamaron e ninguén se acorda deles. Abre os ollos, os seus seguidores van a máis. Queíralo ou non. E algúns téñeno por rei. Mirade o que vos digo, se este home segue a se comportar así, eu culpo vos a vos. Sí, é certo. É hora de llevar os pés. Oíren a máis as críticas de Xesús contra a hipocresía dos escribas e fariseos, ían a máis os seus seguidores. E a oposición facíase máis crúa. Fixádevos. Esta viúva pobre votou máis que a ninguén. Porque todos os demais ofrendaron do que lles sobraba. Pero ela deu todo canto tiña para se gobernar. Dinos, con que autoridade faz isto? E quen cha dá? Eu pregunto vos tamén. O bautismo de Xoán era do ceo ou dos homes? Que dicimos? Se dicimos do ceo, el dirá: por que non lle crestes? E se dicimos que foi dos homes, apédrannos. Pois todos din que Xoán era profeta. Non sabemos de quen era. Entón, tampouco vos eu dou a miña resposta. Un home plantou un viñedo e arrendóullelo a uns labregos. Despois ausentouse. Ao seu tempo mandou un dos seus criados a cobrar as rendas. Pero os labregos, despois de andarenlle colombo, voltárono coas mans baleiras. Entón mandou outro, que non vos tivo mellor sorte. Os mesmos insultos, paus e mans baldeiras. Enviou aínda un terceiro, pero tamén a este aldraxaron. Entón dixo: que hei facer? Voulles mandar o meu fillo a quen amo, e a el hanlle ter respeto. Pero o vere os alugueiros dixeron: este é o herdeiro. Matémolo e quedamos co herdo. Así que o botaron fora e matárono. Que lles ha facelo dono do viñedo? Virá pronto a destruílos e darálle la viña a outros labregos. Que significa isto? A pedra que rechazaron os canteiros veu ser a pedra angular. O que caia sobre ela danarase. E se a pedra cae en riba de alguén, esnaquizarao. Mestre, sen dúbida o teu ensino é fiel. E non faz diferencias senón que con verdade indica o camiño de Deus. Dinos, aprobas ti que nos paguemos o tributo ao emperador romano ou non? A ver, unha moeda. De quen é esta cara? Do César! Pois dádelle a César o que é de César. E a Deus o que é de Deus. Chegou a festa dos pans en fermento, chamada a Pascua. E Xesús deulles ao Pedro e máis ao Xoán o encargo de prepararen a cea pascual.
Moito vos desexei comer esta Pascua convosco antes de padecer. Porque xa non a comerei máis ata que teña o seu cumprimento no reino de Deus. Bendito sexa, Señor, Deus noso e Rei do universo, que nos dá o froito da videira. Tomadeo. A bo fe non beberei máis do froito da vide ata que veña o reino de Deus. Bendito Señor, Deus noso, e Rei universal, que nos dá o pan da terra. Isto é o meu corpo dado por vós. Facédeo no meu recordo. Esta copa é o novo pacto no meu sangue, verquido por vós. Pero ei la man do que me entrega comigo á mesa. O fillo do home vai ao que está determinado, pero pobre daquel que o traiciona. Non pode ser. É imposible. Quen é o traidor, señor? O máis entre vós sexa como se foso menos. E o xefe como se servise. Quen é máis? O que senta á mesa ou o que serve? O que senta, non? Pois eu estou entre vós como o que serve. Vos estiveste sempre comigo nas miñas probas. Por iso eu asigno-vos un reino como o Pai mo asignou a min. Comeredes a miña mesa no meu reino. E sentaredes en tronos para xulgar de las 12 tribus de Israel. Entón non hai tal traidor? Oh, Simón, Simón. O Satanás reclamouvos para vos cribar o mesmo que se criba o trigo para separalo da palla. Pero eu roguei por ti para que a túa fe non falle. E ti, cando te volvas, confirma aos teus irmáns. Señor, estou listo para ir ao cárcere contigo. E a morte tamén. Escoita, Pedro. Non há cantalo galo hoxe sen que ti me negues 3 veces. Cando vos enviéis en bolsa nin alforxa, faltouvos algo? Non, nada. Pois agora levade bolsa e alforxa, e o que non teña espada que venda a capa para mercar unha. Porque é mester que se cumpra en min esta escritura, e foi contado entre os malfeitores. Espadas hai túas. Ben vos chegan. E o concilio fixo xuntanza para trataren de desfacerse de Xesús. Entón o Satán entrou en Xudas o Iscariote, que era un dos 12.
Pedide que non caiades na tentación. Mi padre, se queres, líbrame desta copa, pero antes, a túa vontade camiña. E apareceuselle un anxo que o confortaba. Sugaba como gotas grandes de sangue que caían na terra. Xa adormecestes. Erguédevos para orar que non caiades na tentación. Xudas. Cun bico entregas ao fillo do home. Señor, sacamos las espadas. Arrestádeo. Iso non. Como contra un bandido saístes con espadas e con paus. Estando acotío no templo non me prendestes. Pero esta é a vosa hora. É a autoridade das tebras. Prendedeo. Que non fuxa. Vamos, camiña. ¡Feite la capa, rei! Oh, adiviño que vai pasar. Viña disposto a nos salvar, majestade. Ven nos salvar. Este tamén estaba con Xesús. Eu non o coñezo. Eu vinos xuntos. Seus humildes servos. Se sinto mirar desde arriba. Ti tamén es un deles. Non, non o son.
Este, sen dúbida, estaba con Xesús porque é Galileo, como él. Pois que lisque. A você non sei nin de que falas. Entón Xesús volveuse e mirou pro Pedro. E el acordouse do dito do Señor. Antes co galo cante, hasme negar 3 veces. Señor, que se faga a túa vontade, segundo o teu gran poder. Ti perdoáchesles os nosos pais a súa rebelión. Enfadácheste, pero non nos destruíches. Polo amor que lles tiñas, e por mor do teu pacto e a túa grande fidelidade, perdoáchesles. A ver se sabes quen che pegou. A ver se sabes quen che vai pegar agora. Alto! Detédevos xa. Traede ante o Consello. Veña, vamos! Escoita, se é o Mesías, dínolo. Se vos lo digo, non me credes. E se vos eu pregunto, non respondedes. Mais desde agora o Fillo do Home sentará á destra de Deus. És ti o Fillo de Deus? Vos dicídelo. Iso é blasfemia. Non se atreva a dicir algo semejante. Iso é blasfemia. Escoitáchelo. Iso foi. Mira para falso. Nosotros oímos ben o que el dixo. Si, o que dixo foi blasfemia. É unha blasfemia. Vamos yo levar a Pilatos. Veña, camiña. Elevárono ante Poncio Pilatos, o máis corrupto dos gobernadores romanos, responsable de milleiros de crucifixións. Que conveniencia me traedes tan cedo? Traemos a este alborotador. Desbaratou o mercado do templo. Que castigo lle darán? Sentenciádeo. Non encontro ningún delito para condenalo. É culpable, pois di que non paguemos tributo a César e preséntase como Mesías, el rei. El rei? Es ti o rei dos xudeos? Dilo ti. Saiu de Galilea e xa o temos aquí. De Galilea? Entón é Galileo? Daquela, levádello a Herodes. Está en Xerusalén, así que levádello a él.
quen andas a dicir que es? E quen son os teus discípulos? Hai quen di que ata fas milagres. Pois fai un para min. Señor, ten ante sí un corruptor que se proclama el rey. ¿Este? ¿El rey? Majestade. Zaupádelle! Voltadello a Pilatos. Perténcelle a él. Este home non fixo nada digno de morte. Vouno castigar e despois ordenarei que o deixen ceibo. Señor, te la obriga de ceibares un preso nesta festa. Ceiballes a Barrabás. Sí. Pero a este non. Azoutádeo. A ver, ti. Como te chamas? Simón de Cirene, señor. Colle iso ás costas.
Choramos por ti, Señor. Tese, toma. Fillas de Xerusalén, non choredes por min. Chorade por vos e polos vosos fillos. Pois se na árbore verde fan isto, que non han facer na seca. Oraremos por ti, Señor. ¡Vamos, vamos! ¡Rápido! ¡A presa! ¡Vamos, vamos! ¡A presa! ¡Rápido! ¡Vamos! ¡Denia! ¡Denia! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos! ¡Apúrate! ¡Candinia! ¡Móvete! ¡Móvete! ¡Vamos a obra! Afirmade ben. ¡Fora sogas! Perdón. Non saben o que fan. Salvou a outros, que se salve a si mesmo. Iso, sálvate a ti, se é o Mesías! Teíbate da cruz! Fai un dos teus milagres! A roupa non é dun místico calquera. É miña! Que non é miña, eh? Por que non eu? Que non? Deixa, non arraches, xoguémola ao azar. Sí, iso é. Veña, a ver. 4. 2. 3. 5. A ver ti. Tócame a min.
Sete, miña! Vaya sorte! Veña, rei dos xudeus. Sálvate a ti mesmo, rei dos xudeus. Non és ti o Mesías. Pois sálvanos os tres. Non tes temor de Deus. Nos témolo xusto. Pero el non fixo ningún mal. Acórdate de min cando veñas no teu reino. Certamente. Hoxe has estar comigo no paraíso. E desde o mediodía ata as 3 da tarde a terra cubriuse de tebras. E o veo do templo rachou polo medio. Mi padre. Deixo nas túas mans o meu espírito. Sen dúbida. Este era un home de ben. Entón, Xosé de Arimatea, un home xusto e bo que era membro do Sanedrín e que rechazara estes feitos, obtivo permiso de Poncio Pilatos para sepultar o corpo de Xesús antes que principiase o día de repouso.
Queremos acompañar o corpo do noso Señor. Sexades benvidas. Pero vamos, que logo ven o sábado. E o primeiro día da semana, moi cediño, viñeron ao sepulcro cos preparados aromáticos. E viron que a pedra de cubrición estaba afastada, e que alí non estaba o corpo de Xesús. Por que buscades o que vive entre os mortos? Non está aquí, resucitou. Lembrade o que vos dixo. O Fillo do Home será entregado e crucificado, pero aos 3 días resucitará. Escoitade. A pedra estaba afastada. Posible. E o sepulcro baleiro. E aparecéronsenos 2 anxos luminosos dicindo: por que buscades o que vive entre os mortos? A vocé. E de vos e comprobádeo. Está baleiro e o Señor falta. Pedro, creo que eu che digo. O Señor resucitou e apareceuselle a Pedro. A Pedro apareceuselle a Pedro. Non nos recoñecemos polo camiño. Decatámonos en Emaús. Eche ben extraño que fose aló. Mirade. Que milagres son os hombres. Paz a vos. Por que tremedes? E estades cheos de dúbidas. Mirádeme, pra mans e pés. Apalpádeme, e vede que son eu. Porque un espírito non ten carne e osos. Estas son as cousas que vos eu falei cando aínda estaba convosco. Que era mester que se cumprise canto de min está escrito na lei, nos profetas e nos salmos. Que tiña que padecer e resucitar o 3º día. E que se predicase no meu nome arrepentimento para perdón dos pecados, partindo de Xerusalén. Vos sodes testemunhas destas cousas. Eu mando vola promesa do Pai. Quedade en Xerusalén, ata que recibades poder de arriba.
O Señor vos bendiga. Deuseme toda a autoridade no ceo e máis na terra. Así que, indo, facede discípulos a todas as nacións, bautizándoos no nome do Pai, e do Fillo, e do Espírito Santo, ensinándolles a gardar en canto vos eu mandei. Eu hei estar convosco ata a fin do mundo. O sepulcro non puido apreixar o corpo de Xesús. Os 3 días da súa morte, xurdiu vivo. E agora busca un lugar na vida de cada persoa. Escoiteo. Eu son a resurrección e máis a vida. O que cree en min, anque morra, vivirá. Están a se cumprir 2000 anos desde que Xesús xurdiu vivo dentre os mortos. E agora vive e exerce o seu poder sobre este mundo. Soberbios gobernantes, reis, científicos, filósofos e teólogos estiveron de paso. Pero Xesús vive ata hoxe, sendo o persoaxe máis extraordinario que xamais existiu. Naceu milagrosamente da Virxe María. A súa vida foi inimitable e tivo un carácter sobrenatural. Vida santa e sen pecado, obradora de milagres que ninguén realizou xamais. A súa mensaxe única ofrece amor, perdón e unha nova vida pros que o reciben como o seu Salvador e Señor. A onde chegou esta mensaxe, impartiu nova vida e tamén novas esperanzas. A súa morte é un feito irrepetible. Hai 20 séculos, o Deus creador do universo enviou o seu Fillo único, Xesús Cristo, como sacrificio polos pecados de toda a humanidade. Morreu por vostede tamén. O sepulcro non o puido reter. 3 días despois da súa morte, obrouse ese portento único. Xesús rexurdiu da morte. O seu nacemento, vida, morte e resurrección amosan que Xesús é o Fillo de Deus e o Salvador do mundo. Este mesmo Xesús vive hoxe e desexa perdoar os seus pecados e darlle vida plena. El dixo: Vid a min todos os mallados e cargados, que eu vos darei a cougo. Eu son o camiño, a verdade e máis a vida. Ninguén ven ao Pai senón por mí. A palabra de Deus di: todos pecaron e non acadan a gloria de Deus. A paga do pecado é a morte. Pero don de Deus é a vida eterna en Cristo Xesús, o noso Señor. Xesús pagou a débeda que vostede tiña e agora procura vir a súa vida. Oide, eu estou chamando á porta. Se alguén escoita a miña voz e abre, entrarei. Para experimentar o amor e o perdón de Deus e acadar a vida eterna, ten vostede que recibir por fe a Xesús como sacrificio que Deus presentou polos seus pecados. Se sinte ese desexo, pode orar con fe pedíndolle a Xesús Cristo que veña a súa vida.
pódelle dicir: Señor Xesucristo, eu precísote. Gracias por ocupares na cruz o lugar que estaba para min. Entra na miña vida. Recíbote como meu Salvador e Señor. Ordena a miña vida e faime a persoa que ti desexas. Amén. Se esta oración expresa o desexo do seu corazón, faga en silencio. Voulle a recordar. Señor Xesucristo, eu precísote. Gracias por ocupares na cruz o lugar que estaba para min. Entra na miña vida. Recíbote como meu Salvador e Señor. Ordena a miña vida e faime a persoa que ti desexas. Amén. Se vostede fixo esta oración de fe, invitando a Xesucristo a entrar na súa vida, pode estar seguro que Él aceptou a invitación. Pois iso prometeu, responder a quen llo pida. Tamén pode ter seguridade de que os seus pecados foron perdoados e que é vostede un fillo de Deus e posúe vida eterna. Agora, se quere experimentar a vida plena, fale con Él cada día por medio da oración. Lea as Escrituras e reúnase con outros que compartan as súas crenzas. E para rematar, non esquenza nunca as súas promesas. Xamais vos hei deixar ou esquecer. Estareis